Ao igual que outros concellos da comarca, Muros sumouse á campaña En Negro contra a Violencia, no marco da cal se están a desenvolver numerosas actividades ao longo deste mes. O pasado día 11 tiña lugar un curso de defensa persoal para mulleres e este mércores presentarase unha edición especial dos Bolechas sobre igualdade. Houbo representación de Muros en Bruselas, na presentación do Pacto Social Municipal Galego contra as Violencias Machistas no Parlamento Europeo. Tivemos un curso de defensa persoal que foi o día 11 de novembro, un curso de defensa persoal e autocapacidades de cara ás mulleres que tivo lugar na piscina municipal. Onte acudín como representante do Concello a asinatura do protocolo que tivo lugar ali en Santiago no Pazo de Rasoi e no que ademais tiven oportunidade e a honra de poder intervir durante 2 minutos xunto con outros compañeros e compañeras de outros concellos. O día 22, o mércores, temos a presentación da guía sobre a igualdade do CIM, que é unha guía feita cos Bolechas e foi a primeira vez que os Bolechas visitaron un CIM, o CIM de Muros. O acto central da campaña terá lugar este venres coa concentración prevista ás 12:30 da mañá na Praza do Concello. O día 24 faremos unha concentración e lectura do manifesto aquí na Praza do Concello contra as violencias machistas e unha actividade a que están convidados tamén os centros de ensino, a Disbismur, o Centro de Día de Muros e, por suposto, calquera persoa que teña a ben achegarse a este importante acto en contra da violencia machista que sabemos que, por desgracia, sigue sendo necesaria. A alcaldesa destacou ademais a boa acollida tanto dos establecementos comerciais como asociacións e entidades da vila que estes días se visten de negro con diverso material informativo e cartelería para facer visible a fonda problemática da violencia de xénero.